E para nós, e moi fundamentalmente, temos que destacar a Lei Galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero. Esta lei do BNG é unha ferramenta coa que se dota a sociedade galega para abordar dun xeito transformador a violencia de xénero, entendida esta como un problema estrutural que afecta a toda a sociedade e que debe ser abordado transversalmente para e por todas as áreas sociais. Así, desta maneira, a cidadanía galega ten garantidas para as mulleres en situación de violencia de xénero recursos de apoio, recursos de atención psicolóxica, recursos de asistencia e dereitos como atención psicolóxica inmediata para estas mulleres, para as súas fillas, para os seus fillos e para as persoas dependentes que están ao seu cargo. Tamén teñen garantidas o dereito á súa defensa por abogadas e por abogados con formación específica e outros moitos dereitos, como, por exemplo, o acceso á vivenda. A campaña deste ano do BNG inscríbese baixo o lema "Dá a cara, non vires as costas contra a violencia de xénero". Esta campaña ten unha intención moi concreta, que é a de corresponsabilizar a toda a sociedade galega, transmitirlle á sociedade galega unha mensaxe, que é fundamental o compromiso de toda a cidadanía, que non se debe mirar para outro lado, que se debe afrontar con valentía este reto e esta loita diaria e continua contra a violencia exercida contra as mulleres. Transmitimos á cidadanía a mensaxe de que un dos obxectivos prioritarios de toda a sociedade que se considere democrática ten que ser a igualdade real entre as mulleres e os homes, que a maior expresión da desigualdade é a violencia de xénero, e os concellos do BNG e o propio BNG asume toda a súa responsabilidade na tarefa de loitar contra esta violencia, porque todas e todos temos que tomar consciencia de modo colectivo, desde o ensino, a comunicación, as institucións, o noso traballo, pero tamén todas e todos temos que tomar consciencia de modo individual. Temos que condenar sen paliativos, denunciar e colaborar para que as mulleres en situación de violencia de xénero poidan recuperar as súas vidas, poidan vivir con normalidade e con liberdade. En definitiva, non sexamos cómplices nen dos violentos, nen lexitimemos concepcións machistas e valores patriarcais que aínda, infelizmente, están presentes na nosa sociedade. Por isto, BNG desta volta quere chamar tamén a responsabilización e o compromiso persoal de cada quen. Os agresores non deben achar respaldo para continuar con normalidade a súa vida mentras as mulleres agredidas pasan auténticas dificultades para recuperar as súas vidas. Estas dificultades son moitas e teñen que ver co aspecto económico, laboral, familiar e social. No momento en que vivimos, onde as mulleres seguen a ser obxecto de maus tratos e moitas perden a vida a mans da súa parella ou exparella, non cabe ollar para outro lado. Debemos dar a cara a todos e todas e asumir, homes e mulleres, que coa violencia de xénero non caben medias tintas. Contra a violencia machista debemos actuar todos e todas. Todas e todos somos testemunhas e podemos escoller entre ser cómplices ou ser persoas solidarias que non imos consentir co noso silencio que se legitimen condutas violentas contra as mulleres que perpetúan concepcións machistas asentadas por valores patriarcais. Sabemos que nos enfrontamos a un problema estrutural, pero este feito non pode converterse nunha excusa para non actuar. Compre, pois, unha implicación real de todas as administracións no desenvolvemento de actuacións encamiñadas a previr e paliar esta situación. Unha das medidas fundamentais é apoiar as mulleres para que poidan iniciar unha nova vida en liberdade e protexida dos agresores. Neste camiño, as corporacións municipais, polo menos as lideradas polo Bloque Nacionalista Galego, comprometémonos a crear un fondo de emerxencia contemplando no orzamento unha partida específica para tal fin que sirva para atender os casos de mulleres en situación de violencia de xénero do Concello que de maneira urxente necesiten recursos.